Seguro. Entre os catro primeiros, pódenos falar ben, Pedro, deste equipo que xa vos enfrontastes a eles e foi un perfil de partido moi parecido ao do Celta B, donde houbo máis igualdade que o que reflexa o marcador, pero é que este Logroñés ten unha pegada, Pedro. Es que arriba tiene dos jugadores por puesto y que cualquiera de los dos que entren lo van a hacer bien porque tienen jugadores de calidad. Consideras que pode ser o gran rival do Racing? Sí, bueno, tampoco hay que olvidar a lo mejor al Racing de Santander, que a lo mejor empezó, pues eso, en las pocas jornadas que lleva empezó mal, pero puede acabar arriba. Y también yo creo que el Guijuelo en casa es un equipo que yo no sé quién, allí se van a llevar pocos equipos los Daste puntos. conta, Gus, que todos os invitados que pasan por aquí, que coñecen a categoría, falan dos mesmos catro equipos? Curioso, por algo será, eh? Van coincidindo. E, bueno, aquí estamos a ver a xogada do 0-2 e é que con moi pouco o Logroñés saca moito proveito. Ben metido atrás, un equipo super sólido e despois arriba, como teñas un fallo, pois xa o ven, gol de Carlos, agora imos ver o gol de Iker, fíxate, Xosé Luis. Dúas xogadas moi parecidas. Un despexe, con un dudas, despiste sí. e un gol. Sí. E estes equipos non perdoan. Despois hai que poñela aí, vaya disparo. Bueno, é que Iker Alegre é moito xogador, é o que dicía Pedro, que prácticamente un equipo con dous xogadores por posto de medio campo cara adiante. Iker, Tití, Carlos, Pere Milla, sí. Vamos, un elenco realmente fantástico. O final, 0-3 e incluso puido ser algún gol máis.